Guau, un entera para nós. E como ese libro, O Señor das Moscas. Só que ten moito menos subtexto e máis xogos de cartas. Non é a longa co anel maligno e os hobbits? Por que habería con esas cousas nesta illa, idiota? Espero que ninguén se decate no que se estamos coando. Ei, ti! A ironía. Deste chama a atención e te van descualificado como personaxe secundario. Achá! Non estarías decatarrado de non ser por Weevil. En realidade non estarías se non foses un modal fúfaro non lles deses as túas cartas máis poderosas. Non, foi decididamente Weevil. Tirou mis cartas do meu avó océano e nunca o poderei perdoar. É como a vez que yo vi bimbo unha peza do teu crabacabezas. Sí, hagas que ti me perdes por iso, non si? Claro, Joey. Claro. Atención, onde estás? Se podes parar de mirar o meu pelo, verades que o castelo Pegasus está detrás de min. Por favor, seguid a ligeramente longa escaleira para coñecer ao vosso anfitrión. Home, o sitio británico está a zumbar. Que pasa, tea? Queren ver a Bagora outra vez? Tal vez deberíamos comprobarlo. É un noso amigo despois de todo. E deixarlle o meu precioso tempo en pantalla? Nin soñalo. Ademais non que principal algo parecido. Hey, mira os cameos obrigatorios. Weevil Underwood, Rex Raptor, Mako Tsunami... Pero onde está o campeón, Seto Kaiba? ¿No lo sabías? Fui expulsado del torneo porque su nombre non era suficientemente estúpido. Benvidos ao reino do turista. Deixademe confirmar que este torneo é 100% legítimo e non é de ninguna forma un elaborado de muy adulto minuto para que poda terminar máis un artefacto de cosito. Para chegar aos finais e ter a oportunidade de gañar 3 millóns de dólares, tendes que gañar 10 estrelas mediante xogos de cartas. Recordad, nenos, apostaré vos para vos. Agora que meu catarrato desaparece un instante, non podo esperar a gañar este torneo e conseguir os cartos. Para poderes pagar a operación, non? Que operación? A que está a ter a tua irmá? Que irmá? Ei, é Weevil! Weevil, retoche a un... Espera, está escapando! E como se que non quisese xogar a un xogo de cartas comigo? En realidad, mona, estaba guiando meses extra muy preciso o algo. Jejejeje. Super especial asombrosa última secuencia de transformación sexy especial. Volvín, baby. Tamén sei xogar a iso, imbécil. Jejejeje. Santa nai de Osiris, estás transformando. Pero en quen? Ou que? Son Cornholio. Necesito papel para o meu ano. É hora do duelo. Persoa extraña. Estás me amenazando e invocando un insecto xenérico. Jeje. Guau, mira todas as imaxes fálicas. De que estás falando, tea? Non hai nada remotamente sospeitoso neste duelo. Agora treme de medo, mentres a espada do meu cabaleiro penetra o teu casulo. Creo que tens razón. Mirade, chegaron as tetas. Os danos se puede dar a vos a tempo. Yo non tengo ninguna posibilidade. Non tengo suficiente experiencia. Comparada coa amizade de compasión, a que experiencia non significa nada. Segue diciéndote iso, Que es, unha virxe ou que? Coira, vou arreñar os teus ollos. Poderíades falar de sexo, intento mirar los coña de mai. Activo Deus Ex Machina. Ei, jeje, non vale, jeje. Non me ser cartas máxicas no meu turno. Dígelo aos guionistas. Demo invocado, destrúe a súa imitación barata de Mothra. Sí, fomos totalmente ineficientes. Pero din, jeje, e demais, jeje. A próxima vez pensaralo 2 veces antes de forzar a alguén a desfacerse dos seus principios. Agora dame as túas estrelas e ves aos meus pés. Maldición, jeje, este xogo apesta, jeje. Acostúmbrate, cara de cona. That's it. I've had it with these motherfucking snakes on this motherfucking plane.